Para eles és un bicho raro, como a min. Agora mesmo faslles falta. Pero despois han de botar fora, como un leproso. A súa ética, a súa moral. É un chiste malo. Esquecen co primeiro sinal de problemas. Son vos ata onde o mundo lles permite selo. Voucho demostrar cando non haxa comida. Esas persoas civilizadas hanse comer entre elas. Eu non son un monstro. Son un adiantado ao meu tempo. Onde está Ben? Ti amai as túas normas, pensas que te van salvar. Sabe o que fai? Teño unha norma. Non, pois logo é a norma que tes que romper para saber a verdade. E cal é? A única maneira sensata de vivir neste mundo é non ter normas. E hoxe de noite ti vas romper a tua única norma. Estou no considerando. Non quedan máis ca uns minutos, así que vas ter que xogar o meu xogo se queres salvar un deles. Deles? Sabes que, por un momento, pensei que era certo que eras Den, pola maneira na que te tiraches detrás dela. Mira como te pasa. Harvey, sabe o teu coa súa amiguiña? Onde están? Matar é tomar unha decisión. Onde Tens están? que decidir entre unha vida e outra. A do teu amigo o fiscal do distrito ou a da súa futura esposa. Non tes nada con que ameazarme. Non tes nada que facer con toda a túa forza. Non te preocupes, vouche dicir onde están. Os dous. E aí está a cuestión. Vas ter que escoller. Ele está no 250 da Rúa 52. Ela está na Avenida X, en Citerón. A quen vai ir buscar? A Rachel.